É un mundo de Realmente o que pega lume son ben sendo que ten interés económico no monte. Monte arde mentres de cartos, mentres o arde no monte de cartos vai arder. Sí, o precio da madeira queimada, en teoría, na máis queimada, perde valor, pero para pasta e iso serve igualmente. A madeira de pino, cando arde, o que fai é azular. Serra a tabla, esa tabla queda azul, colle non, o sea, non vale para un mueble. Pero para palés, para caixas de embalaxe e tal, non sei se moito. E o problema, eu vexo moitísimo máis que neso nos monocultivos. En consentir monocultivos de eucalipto, monocultivos de pino, monocultivos de... Para min iso é o gran problema de que os lumes, non de que haya lumes, evidentemente o lume porque hai un eucalital de 500 hectáreas non vai arder, non? Pero si o hai, é moito máis complicado de actuar sobre ele. Que a prevención agora non se fai nada de prevención, hai moito tempo que non se fai nada de prevención. O pouco traballo que se facía de prevención facían as brigadas que son fixas de todo o ano, ou as fixas discontinuas do servicio, e esa xente agora, bueno, de feito, compañeros, que agora levaba un tempo sin estar en incendios, pero compañeros que me falaron, falo con eles a diario, dicir, ter abertas en inverno 40 obras nunha comarca que é unha parte dun distrito, xa serían 4, 5, 6, 7 concellos. Ter abertas 40 obras. Estes últimos invernos non ter aberta ningunha, meses inteiros, sin ningunha obra aberta en toda a comarca. Non, digo que había un acordo entre os tres partidos fai 20 anos que apostaban bastante pola prevención, pero que nunca non había un acordo, pero que nunca se levou a cabo, non? A prevención, os cartos que se invirten en extinción, non sei onde vin este dato estes días, que unha hora de extinción nun lume de grandes dimensións ascende unha hora sola de extinción a 55.000 euros. Unha hora. Hai lumes de días, de semanas incluso. Isto é a terra que é superproductiva, aquí o monte avanza hacia onde lle deixen avanza, e se as casas avanzan cara ao monte e o monte avanza cara ás casas, teñense que cruzar de algún sitio. Entón, o problema é ese, non é outro. Unha falta de ordenación do territorio, pero iso non é problema do monte, nin de iso é problema de quen goberna, que non se lle pon freno a iso. Un dos problemas é iso, que a gran parte do monte está man privadas, e agora para a maioría das familias o monte non lle supón... Antes se aproveitaba todo o ano, leña, mato para os animais, agora eso está prácticamente parado. Claro, a maioría, falan, un 80% do monte está máis privadas. O único que se pode facer agora é apostar polo servicio de prevención e defensa contra incendios público. Profesionalizar os servicios de defensa contra incendios que hai agora. Público, totalmente público, deixarse de sacalo de mans privadas, nin de botarlo nas mans aos concellales ou aos alcaldes de turno a extinción de incendios. Profesionalizar completamente, con esa mesma xente de facer prevención e extinción mentras os avances en número de lumes, en hectáreas queimadas non baixan. Ter un servicio de prevención e defensa contra incendios forestais de verdad público, de verdad profesional, non o que hai agora, que non é nin público nin profesional. Unha hectárea queimada xa é unha mala noticia. Penso que son bastante máis de 9.000 ou 8.000 que hai queimadas este ano, pero pareceme que é falar por falar, non? Sí, a mitad de campaña, eso... Non, pareceme que é falar por falar, o sea, que non ten... Dicir que son datos extraordinariamente que arderon 8.000, que só foran 8.000, que son máis seguro. Que son datos, sería lamentarse de que
vese que está ardendo máis que outros anos e queren nos facer ver que arde menos, non sei. Hai un ocultismo tremendo. Eu hai uns anos, creo que durante o meu partido se facía, os lumes que había activos, ti tiñas acceso a saber que lumes había activos. E agora só son lumes activos de máis de 20 hectáreas. Claro, lumes de máis de 20 hectáreas, eu en todo o verán fun a 2 de máis de 20 hectáreas. E desplazado, no meu distrito non os houve de máis de 20 hectáreas. É o distrito do Carballiño, o sea, que é unha zona de lumes. Pasa que, claro, se vas a lumes de máis de 20 hectáreas, só falas dos lumes de máis de 20 hectáreas, escoita a radio e di, joder, que maravilla. Como era antes en Galicia, agora só hai 5 lumes activos. 5 de máis de 20 hectáreas. As críticas principais foron a volta das brigadas municipais. Antes había un servicio público que foi a xente que iba directamente contratada pola Xunta, e xente que estaba todo ano, xente que estaba 9 meses, xente que estaba 6 meses, e xente que se iba contratando según as necesidades. Cando chegaba a campaña de verão, podía estar 2 meses, 3, 4, según o tempo que fixera falta que traballaras. Iso no ano 2000, o bipartito, cando chegou, montou o SEAGA, pasou a contratarse o personal, quedaron as brigadas fixas e as fixas descontinuas da administración, e pasouse a contratar o resto do personal por SEAGA, que sigue sin parecerme ben, que tiene que ser un servicio público a todos os efectos, pero bueno, dentro do mal, o menos, non? Pero cando eso estaba xa, digamos, empezando a superarse, non? Que estaba a cousa con estabilidade, con a xente máis ou menos preparada, traballando todos os lados, damos outra volta de tuerca, non? A entrada de Natutenia e Inaer para as brigadas transportadas, a entrada dos concellos, e aquí, en algúns casos, Ourense menos, pero aquí en Pontevedra moitas brigadas por tracks, outra vez de volta atrás, como era hai 15 anos. O mando, imaginarte, completamente fraccionado, eu digo sempre o mismo, o Servicio de Defensa contra Incendios está en pleno desguace. Antes de SEAGA, cando era a Xunta que contrataba todo o personal, dábase, todas as cuadrillas se completaban con xente nova, sin branco, como dicías, entón sempre había xente con experiencia. Claro. Mínimo tres, eran sempre xente con experiencia. Este ano deuse o caso de brigadas totalmente xente inexperta, brigadas novas completamente. E despois tamén as brigadas da Xunta, que está pasando nos últimos anos, que non cubren as baixas, as vacantes. Douse caso de brigadas de ir solo 2 componentes, 2, 3 componentes, cando a un lume, chamar unha brigada, mandar unha brigada, para ser efectivas teñen ser mínimo 4, senón chegar unha brigada con capataz e un peón, a un inicio. Eles constan como que ti vas a base de datos, constan con que estás traballando ali unha brigada, pero non é unha brigada, é unha ou 2 personas. É o mellor dicho, non che chegan os medios, como non chegan os medios tes 5 ou 6 brigadas, non? Tío, 5 ou 6 brigadas, pero que teño 15 personas, tío. Non son brigadas, conta número de personas. Parece que hai 200 baixas de laborales da Xunta e que se van a cubrir ahora 15. Esa é a excusa ahora que se escuda a Xunta, que, bueno, sempre foi. Foron sempre provocados, o monte non arde por causas naturais, é rarísimo que hai lumes, evidentemente, dun rayo ou de tal, pero son ou provocados ou por negligencias. Ao meu entender, a única maneira de acabar con iso é a concienciación, é a educación, poñer en valor o monte, é a educación desde pequeniños. Non se dá importancia ao que temos, entonces ninguén entende os valores que representa o noso monte. No, eu como brigadista teño un soldo fixo, da igual que faga, outro día estuve en 18 horas, 19 horas no volume de olla, vou cobrar igual ao final de mes, xa haya lumes, non haya lumes. Pois, o meu caso é exactamente o mesmo. Eu, se estou todo o día sentado no distrito esperando que manden a un lume, cobro o mismo que se estou todo o día metido no lume. Se que interés podo ter é un que arde. E o que se contrata xente canto máis arde, eso é falso. Eso antes falábase de eso, claro, porque se arde máis siguen contratando. Agora montas un dispositivo, hai un Pladiga, que é o Plan de Defensa de Incendios de Galicia, e aí dixe o dispositivo que se vai a montar, ese é o que se vai a montar. Arda todo ou non arda nada, non se vai a contratar máis xente que ese. Sempre, hai tarados en todos os sitios,
Aí tardaron todos. En Madrid acabando que un guardia civil que era o que pegaba con la Serra de Toledo, era un guardia civil. No monte todo o traballador que está ali para mí é un compañeiro, que bueno, sale da UME, do Concello, pero despois a parte, para mí que hai unha campaña de, non sei, militarización da sociedade, porque tanto prensa, Xunta, están dando moito bombo. Ainda outro día, o incendio de Olla, o titular da Voz de Galicia, foi que a UME salvou apagou o lume ele solo, todos nós, 19 horas ali. É sinxelo, unha motobomba pide agua a un camión da UME que está cargado de agua, para que ese camión lle bombea agua, para non estás regando ou estás apagando, estás a motobomba metida, e para ti non salir a un pozo a cargar, terá xente esperando a que volvas con agua, tes unha motobomba da UME ali, ti pides agua, e ten que dicir ao superior, que lle vai a comunicar ao superior, que ten que tal, para que, o sea, que acabas antes indo ao pozo a buscar agua, porque non che dan, o sea, unha cousa tan sinxela como esa, que sería enganchar un mangote nun lado e noutro e empezar a bombear, para que non se parara eso, para que pudera seguir traballando. Non poden facelo, non sei se poden ou non queren. Supoño que, bueno, eles teñen uns escalas de mando e tal, e o que fan realmente, velo sempre, están sempre na asfaltada, impecables, e ves os brigadistas como están. Que é unha campaña para justificar os gastos que se están facendo en defensa? Bueno, hombre, iso sabe o calquera, que están tratando de limpiar a imaxe do exército para justificar o gasto que se está facendo en defensa, iso é impepinable. O máis xeitado que me parece que é ter un servicio de prevención e defensa contra incendios público totalmente, sacalo de mans privadas, de intereses privados e de intereses caciques, que seña todo por listaxes únicas e a través da Xunta, baremando, por suposto, a xente que leva traballado estes anos en empresas privadas e nos concellos, baremando e puntuando igual que o resto, e tratar de facer unhas listas únicas e uns contratos únicos todos a través da administración e con realmente un mando único. Esa é a maneira de poder funcionar un pouco medianamente.